Benvidas e benvidos unha vez máis a este programa, o programa seu, o programa da vida de Risco, o programa Falamos do Noso a todo risco. Nesta cuarta entrega imos rematar, digamos, co periplo vital de Vicente Risco. Esta xa vai ser a última entrega. Vai sobre a vida privada tras a mocidade. Xa fomos contando nos programas anteriores e xa, bueno, temos moito de que falar, moitísimo. A expectativa e os guións de traballo son abondosos, pero isto é o último da súa biografía. E sen máis dilación, xa saudamos a Toño. Que tal, Toño? Moi ben, unha vez máis. Maravilloso. E a Ánxeles, que tal? Hola, hola, a todo risco. E vivo teatro, veña. Bueno, pois imos coa... Parece así... Ten un lixeiro matiz de casi da vida do famoso, non? A vida do famoso. Crónica sentimental. Exactamente. Parece que ven algo de papel maché, non? A vida privada. Se falamos da vida privada, eu creo que hai un lema, ou polo menos un leitmotiv para Risco, que é non hai que ser discreto coa vida privada, non? Sí. Sí, hasta de agora fomos seguindo a traxectoria de Risco, pois según iba evolucionando biolóxicamente, non? Fomos seguindo ao neno, fomos seguindo ao mozo, vimos as dificultades que tiña no seu momento, cuando o mozo pa achegarse ás rapazas, como facían, os pasiños que daban pa poderlas acompañar á casa e tal. Despois mandámolo, bueno, despois de estar en Santiago facendo dereito, 3 anos engaiolado na facenda, traballando en facenda, do que el se liberou en canto poido, pois marchouse pa Madrid, isto xa o vimos tamén, como estudia na Escola de Estudios Superiores de Magisterio, foi moi enriquecedor para el, abriulle tamén as portas do que iba a ser o seu futuro profesional, pero a parte así máis ligada á súa vida, pois deixámola xa un pouco de mao unha vez que xa é maiorciño, non? Xa é un licenciado en Dereito, con unha certa experiencia profesional, e, bueno, para pechar un pouco o círculo, pois podemos falar de como lle foi a partir de aquí, non? Como noivo, despois como marido, despois hasta o final, non? Como forma unha familia, como foi evolucionando esta familia hasta que o deixan no cemiterio de Vilanova, un pouco ese é o ámbito no que nos podemos mover para pechar este ciclo, non? Perfectamente. Nada, a min interésame moito a súa fase de noivo. De noivo. Si nos queres contar algo de esa María del Carmen. O sexa, imos traizoar en certa medida quero dicir, as intencións risquianas de que non se sí, que non trascenda a vida privada, non? Sí, a min a verdade é que me costa un pouco, non? Por iso digo. Falar da vida privada de Risco cuando el manifestamente expresou que era algo que non se debía tocar, non? Espero que non lo perdoe, non? Sí, sí, igual. Igual non, igual sí. Serían del estes versos. El paseo del Arnado hay que cubrirlo con un toldo para que no vean de arriba lo que abajo hacen los novios. Claro, claro. Entonces, claro, aí está, claro. O secretismo de Risco coa súa vida privada, a vida privada, da vida de noivo, non? De claro. María del Carmen Fernández Gómez, unha moza loira, fermosa, distinguida, que encandilou a Vicente Risco. É moito máis nova que Risco, que ese é un dato que non debemos esquecer, moito máis nova. Risco cando casa tiña xa 38 anos, e ela apenas andaba nos 20, o sea que máis que o noivo, pois casi podía ser o pai, non? O pai. Claro, claro, había unha diferencia. Era, sí, por eso non nos debe extrañar moito que cando iba a visitala a Pereira, a la Rairiz de Veiga, de donde era a súa familia, a familia de Mari Carmen, unha familia que chegou a Allariz a mediados do XIX,. Pois di o propio Tovar que os comentarios da xente non eran moi favorables ao risco, non? Unha rapaciña así tan nova, loira, debo ver polo que din e tal, distinguida, con moitas actitudes. Pois, bueno, ao lado daquel señor que era xa bastante maior, un pouco desgarbado, pequeno, un pouco pequeno, sí, andaba medio encollido, pois, bueno, non eran o dío Tovar, claro, entón claro. hai que facer Que caso. familia non lle retorcería o morro a ese noivo, non? Claro. Digo eu. Claro. E Risco vainos matar, que estamos entrando moito na súa vida privada. Claro, bueno, sí, en contra do que el dicía, non? El Sí. dicía que a vida privada é un espacio, o último espacio de liberdade que nos queda, dicía Pois sí. el, non? Sí. Co cual, pois, eso, non entra máis que a quen se lle dá entrada. Ese ben será a mensaxe que manda Risco. Non nos atrevemos a entrar, pero pouquiño. Un pouquiño, hoxe temos pouquiño. Hasta donde certo permiso para hasta donde poidamos, sin crear moita Nada, un verniz. Eso, unha cousiña. A min interésame especialmente de todo isto a figura desta muller, de María del Carmen, dende o punto de vista de que, bueno, aparte de ser unha muller fermosa, distinguida, educada, culta, foi unha muller que estudou bacharelato. Antonio, tú deso sabes moito, sí. Cóntanos. Estudou no instituto nunha época que de Ourense, non era... que non había mulleres. Claro. Inicialmente xa temos falado disto, non? O instituto era exclusivamente masculino e ata principio do século XX non se abriu ás mulleres. E Mari Carmen foi das primeiras alumnas que tivo o instituto. Ao parecer tivo unha boa formación, eso lle foi moi útil despois na súa vida como muller e como responsable dunha familia. Sabemos que ela era normalmente a que atendía as visitas, a que lle axudaba a Risco, non solo a mecanografiar, que tamén o facía, sí, eso tamén, sino que lle corrixía a veces cousas no. a Risco. Claro. Lle corrixía. Sí. Sí. Claro, nese sentido, pois, ela tuvo unha posición potente dentro da contorna familiar, non? A isto a Risco teñe que parecer ben, é dicir, detrás dun escritor pode haber alguén que acompaña a ese escritor. Como e pode sempre. ser María del Carmen, Como a que o encandilou. Non sei, dado aquel momento, esta experiencia de que unha muller, que eran pouquiñas as que estudaban, ela estudou e lle pudo axudar a un escritor, para nós, para Risco, para todos, é algo moi valioso. Sí, claro. O sea, ti, Ángeles, non esquezas que Risco coñeceu a Mari Carmen nunha obra de teatro. Sí. Sí. Andúvelle dando voltas a ver si conseguía que obra, unha obra de afeccionados, sí, de teatro amador, Estás totalmente, aínda non? buscando. Amador. Sí, a ver si daba co título da obra, non, pero non, nin sequera o Xosé Fernández, que é o que máis sabe desto, Entón, sí. foi quen de dicirme cual era a obra. E a obra a dirixía o Risco, Risco. eh? Sí, o sexa, sí. que o teatro é un campo para namorar. Sí, oh, maravilloso. Punto de encontro. O arnado e o teatro, xa está todo. Punto de encontro. Yo unha muller axudando a un escritor. Oh, maravilloso. Valiosísimo. Espectacular. Para min, valiosísimo. Sí. Bueno, si, a familia, que a familia non lle gustaba. A familia non lle gustaba. A familia, ela era filla de Manuel Fernández Rodríguez, que eran orixinarios, como xa dixemos antes, da Pereira, aí en Rairiz de Veiga, e que chegaran a Allariz cara a mediados do século XIX. O dato que teño, polo tanto extrapolo a isto, é o da construción da casa. A casa na que hoxe está a Fundación Risco se construiu cara a 1850. Carai. Eu supoño que é cando esta familia chega aquí, non? Chega... facer unha pregunta, non sei se pero a que se dedicaban? Non hai non... Sí, tiñan relación igual que na familia de Risco co mundo do dereito de tal, ah, tamén. pero eran propietarios, eran xa xente rica. E sobre todo a familia de Allariz, esta do Seara, que era a que pertenecía a nai de Mari Carmen Fernández, a Asunción Gómez Pul, que é como se chamaba a nai da familia esta do Seara, pois era unha familia moi acomodada, xa. con moitas propiedades. Eu vos comentaba antes, antes de empezar o programa, que no traballo que fixen sobre os pombais de Allariz, foi o único caso que atopei. que a mesma familia tivera dous pombais. Un en Silvela, aí non sei se recordades esas fincas, na parte de arriba, que había que subir unhas escaleiras, na parte superior das escaleiras, á dereita había un pombal que se desmontou aínda hai relativamente pouco tempo, e outro o que está a carón da ponte de Vilanova. Iso hai que suliñalo ben, porque moita xente pasamos por alí e non nos damos conta pois, de que aquel pertencía aínda, sí. Pertencía á familia de Risco, A familia o pombal que está na ponte, Sí, a ponte pero está, romana. non Ao lado está mismo. caleado Entonces, de branco e demais. Sí, está perfecto. Sí, Ahora é do está. Serafín, Exactamente. e el o ten cuidado con mimo, Cuidadísimo, mimo, sí, está moi ben, cuidadísimo. por iso. E temos que presumir cando vimos a nosa xente, invitados, amigos, por aí que, olle, mira. Ti crees que non hai fotos O pombal. do pombal? Hai fotos do pombal, pero non se di da familia de Risco. Ah, hai que poñerlle Sí, home, non é cuestión ahora de facer teorizar sobre isto dos pombais, pero este é antolóxico. Sí. Claro. É antolóxico, está construído sobre peneda, Sí. sobre peneda, redondo como son a inmensa maioría, hainos tamén poligonais, cuadrados, a forma pintados de branco. Para atraer as aves, non? Para Sí, atraer as pombas. Dende lonxe, Dende lonxe, elas claro. identifican. Claro. Claro, outro día falamos Sí, dos no, pombais. No, pero máis que nada, diso máis que sabes nada que sí, para sí. que saiban que a Diso familia sabes que sabes. Sí, é tellado cónico. De Risco. Tellado cónico, senón que compre un libro. O libro de Antonio. É así xa. Pois, Correcto. bueno, entón, vaya dicíamos esto para aclarar que era unha familia acomodada que vivía de rendas, basicamente. Eles non traballaban os eidos, pero vivían do que producían os eidos. Claro, eles tiñan caseiros que eran quen esos traballaban, e de eso vivían basicamente. E tamén, bueno, cando menos chamativo, é a primeira vez que o lin, que Risco, en confianza, cando estaba no ámbito familiar e tal, lle chamaba nena. Home, seguro que hai un componente cariñoso, evidente, agarimoso, pero afectivo. posiblemente tamén a diferencia de idade poida estar detrás desto, non? Pois sí. Porque había... Hai que dicir tamén, como cotilleo, xa que estamos entrando así Hoxe temos de un plano, programa así. tipo dron na vida de Risco, hai que dicir que algunha das criadas que tivo asustábase moito cando escoitaba a Risco nena, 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 Sí, por a casa, claro. e dicíalle, señora, E que nena? o señor está chamando por unha nena e eu non vexo ningunha nena por acá. E a nena era a propia Era ela. señora Risco, Oh, María del Carmen. Pois sí. Sí. Bueno, despois dun tempo de noivado, pois chega a boda. A boda. Desto sí que temos bastante información. A música non sei se é esa ou é No, outra. seguramente no, home, botaríanlle unha gaiteirada, eu que sei, unha foliada, unha alborada, eu que sei. Casa na igrexa de Santiago, en Allariz. Tampouco tuveron que andar moito, porque debe estar a uns 50 metros da casa, Sí, non? claro. Unha pasarela perfecta para unha Sí, noiva, non? Claro, Desde, claro. digo eu, Inda que Unha viña. aquela rúa, Sí. como se chama a rúa? San Lourenzo. San Lourenzo, San Lourenzo, subir sí. para arriba hacia Sí. Santiago. E vía, sí. Unha igrexa á dereita que hoxe non existe, pero que sigue sendo a rúa San Lourenzo, porque aí había a igrexa de San Lourenzo. Sí. Podemos ver a fachada na saída da estrada de Xunqueira de Ambía. No San Lorenzo, que lle chamaban. Claro, durante moito tempo. É curioso. O San Lorenzo. Esto foi, tú fíxate, San Lourenzo, que foi martirizado a grella, A grella, non? sí. Queimado, que despois aquelo fora un forno. Sí, foi un forno. E logo Foi un unha forno. discoteca. Despois unha discoteca e ahora unha tienda de modas, A discoteca creo, da nosa xuventude. Ou algo así, sí, claro, que se sudaba alí, Dios mío, que Sí. calor facía. Pois e ahora creo que é unha tienda de modas, unha das outlets estas ou Sí. tal. Pero chama a atención, podedes ver a fachada da igrexa Sí. co San Lourenzo ca Ca grella, grella na sí, mao, vese ca perfecto. parrilla, Sí, non? sí, Ca sí, parrilla sí, para sí, que sí. si esto de grella, Sí. ca parrilla, non? É curioso, non? Sí. Pois esa era a fachada que tiña a igrexa de San Lourenzo na praza de abaixo. Abaixo. En un determinado momento íbase a instalar un colexio en Allariz, colexio de monxas, e pensaron que inicialmente o primeiro que había que facer era dotalo dunha capela e dunha cosa. Como esa igrexa xa estaba casi que en desuso, pois non se lles ocurriu nada mellor que trasladala. Que ben. Empezaron por trasladar a fachada. A idea era trasladar toda a igrexa, pero a fachada. Pois o proxecto non foi pa diante, quedou así a medias, quedou solo a fachada,. Para un forno, que foi o que despois se acabou montando A ironía aí. perfecta. E ironía total, Retranca galega. Ironía da historia. Tremendo, Pero eles señor. casaron en Santiago, non nesa igrexa En de Santiago, San Lourenzo. non, esta Inda que existía a igrexa de San Lourenzo, non? Cando eles casaron, inda existía. Sí, inda existía, Inda pero existía. xa deteriorada, seguramente. Para o próximo día me autopoño os deberes de ver, porque teño dato de cando foi trasladada, o acordo de crear un colexio de monxas alí. Despois se marcharon para Maceda. Hoxe en Maceda aínda hai un colexio de monxas. Como queira que sexa, interesante que observen. Hoxe creo que está alí un centro cultural de teatro, de música, Cantarela se chama, me parece. Están alí. Dis. Sí, aí é onde está a fachada da iglesia esta de San Lourenzo. Sí, de San Lourenzo, que foi antes discoteca, que foi logo E forno, primeiro forno. Forno, discoteca, tenda de moda e hoxe E ahora hai un centro cultural, de música, teatro e demais. Está alí a fachada, que ao mellor moitos alaricanos non o saben, claro. Claro, ven alí un asunto de igrexa, porque además ten incluso as ventaniñas de iglesia. Sí. É unha iglesia completa. A idea era trasladar o conxunto da igrexa. Hai fotos da igrexa de San Lourenzo in situ, na praza de abaixo hai fotografías. Incluso hai unha que a mí me interesou moito no seu momento, que están os xigantes, un día de festa, se supón, os xigantes colocados diante da igrexa. Sí. Os pés da igrexa estaban hacia a tenda do Locho. E a cabeceira estaba hacia outro lado, hacia a igrexa de Santiago, pero cubría toda a fachada da plaza, da parte de abaixo da praza. Canta historia teñen as nosas vilas. E seguimos con ela e non sabemos. Ves unha fachada e dices, ya esto, porque aquí non sabemos que era a fachada dunha iglesia. A praza esa en concreto daría para varios programas, a cantidad de cousas que hai, desde unha necrópolis que se atopou alí, unha cruz prerrománica que hai na parte superior que fala da posible existencia dunha igrexa prerrománica antes da igrexa actual, as escaleiras, por exemplo. As escaleiras que subiu Risco e Mari Carmen non son as que temos hoxe. Esas son, colocáronse nunha reforma que se fixo a finais do século pasado, as anteriores eran semicirculares. Porque por onde subirían? Por a fachada sur, a da praza ou no, por a fachada pola fachada oeste? A oeste. Claro. Claro. No, esto, no, sur, pola fachada sur, a que dá á plaza. As escaleiriñas en semicírculo que Sí, a oeste sería moi incómodo porque hai que subir as escaleiras aquelas e retorcer. Claro. Sí, entón mellor, claro. subirían seguro e aparte, para unha noiva é máis vistoso subir claro, que a praza, e a praza de diante, claro. E con aquelas escaleiras, eu non sei se as recordades, eran No. escaleiras moi gastadas. Claro, estamos Sí, falando recordas, as As redondiñas. Sí, pero agora non son redondas. Ahora son cuadradas, ahora é cuadrada. Son cuadradas. Antes eran redondas. Sí, claro, por eso está Cando se fixo esta reforma... Na miña memoria están as redondas. Cando se fixo que piso as cuadradas. Sí. Si vou por alí, pero están redondas. Cando se fixo esta reforma da igrexa, que entre outras cousas eliminou a falsa bóveda que había antes, que era de madeira, era unha falsa bóveda, cambiaron o tellado todo, bueno, baixouse, desmontouse, sacouse a ábsida, e deixouse a vista a ábsida, a ábsida estaba peraltada, non sei se o recordades. Tiña un peralte bastante para poder meter aí o retablo. Un retablo bueno, retirárono, claro, ao retirar o retablo, fíxate tú, levantar toda a ábsida, que é unha ábsida de un cuarto, preciosa, espectacular, Sí, pero pa que lle entrara o retablo levantaron a uns 3 ou 4 metros, claro. Unha vez que se retirou o retablo, entón desmontouse ese tambor, porque é un tambor de peralte, o baixaron ao seu emplazamento original, quedou perfecto, non? E ademais, ca sorte de que ao facer esta obra descubriuse un antigo altar románico, románico, que ahora volveron pór no seu sitio, Precioso. pero que estaba alí medio agochado, non? Alí detrás, non? Foi unha obra interesantísima. Pero volvamos á noiva, ás escaleiras redondiñas, subindo as escaleiras redondas gastadas. As escaleiras redondas cara á igrexa de Santiago. Bueno, pois esa ceremonia se produciu en maio, o 29 de maio de 1922. Cando Risco xa tiña 6 anos de experiencia docente, levaba xa a probara con plaza, xa o comentamos isto, non? Con plaza directa na Escola de Estudios Superiores de Magisterio, e levaba 6 anos xa traballando. A verdade é que moito parece que non gañaba, non? Claro, estas cousas hai nas que ver sempre con cautela, non? Sí. Ca perspectiva necesaria. Pero claro, un catedrático que durante algún tempo foi incluso o director da Escola Normal de Magisterio de Ourense, pois ganaba 7.000 pesetas ao ano. 7.000 pesetas. Sí, o que veñen sendo 500 pesetas ao mes, ou traducido á linguaxe actual, 3 euros ao mes. Ah, moi ben. Mima. Claro, outra cousa é pensar é que se podía facer con esas 500 pesetas ou tal. Ah, pois se podía facer ao parecer moito, non? Sí. Moito. Entón, claro, estas cousas hai que relativizalas sempre, porque senón podemos sacar conclusións erradas, non? E bueno, sabemos que algúns persoeiros ilustres asistiron, entre eles o que oficiou a misa de boda, que foi Marcelo Macías, o que Risco coñecía ben porque andaba moito pola súa casa, eran moi amigos da familia, e xa o tuvera como profesor e director do instituto que el acudiu a clase, non? E ademais o conocía tamén da Comisión de Monumentos de Ourense, xunto con outros personaxes que influíron moito no Risco novo, no Risco aínda en formación, pero que tiña o privilexio de por ser fillo de quen era, poder codearse con este tipo de personas independentemente da idade que tiña, non? Entón, entre os testemuños da boda, pois hai xente ilustre, non? Teño anotado aquí a José Bobillo, tamén por os de Rairiz de Veiga, non? Que aínda hoxe hai parentes aí, incluso o propio Tovar que Tovar e Bobillo, de segundo apelido, sí. Claro. Antonia Agüero, esta, bueno, era a nai, por lo tanto, por certo que morreu un ano o pai morreu un ano antes da boda, por lo tanto a viúva era unha viúva recente, non? A nai de Mari Carmen. David Cortón, por citar alguén da outra parte da familia, dos de Castro Caldelas, non? Porque, por un lado, os de Rairiz, os de Mari Carmen, e por outro lado, non olvidemos que os Risco viñan de Castro Caldelas. Sí. E xa en algún momento comentamos de onde chegaran a Castro Caldelas, que non había unha opinión unívoca, non? Sí. Dependía de... Bueno, o propio Otero Pedrayo, que era moi amigo da familia, lle fuixo un regalo extraordinario. Que Podía. Podía, sí, eran de poder. De feito, os Riscos xa foran inquilinos diles na rúa que tiñan, unha casa que tiñan na rúa dos Zapateiros, non? Despois chamada Rúa da Paz, Paz, como xa comentamos tamén aquí, non? Bueno, pois Otero lle regalou o despacho que hoxe se pode ver na fundación. Na fundación. Sí, está alí. Fundación. Sí, estaba, por certo, desmembrado. Estaba en varios sitios, partes. Tuvémoslo que recompoñer. Si vade a unha hora que vayades pola fundación, fixédevos que hai unha fotografía grande no despacho, e a partir desa fotografía poidemos recompoñer como era o despacho que lle regalou Otero. O que hai hoxe, pois, se non era así, era moi parecido, parecido, sí, a como está hoxe, non? Pois esta xente toda e algúns máis, pois estuveron presentes na boda. Claro, pa ubicar a Risco neste momento, pois convén dicir, estamos no ano 22, Risco está en plena efervescencia cultural, productiva, non? De creatividade. Claro, sí. Metido de cheo no galeguismo, en Nós, a revista Nós levaba 2 anos que empezara o seminario de estudios galegos, que chega despois, estaba en plena a teoría do nacionalismo galego, no 20, que publica tamén no 20, estaba en plena actividade creativa, en plena actividade política tamén. Viña de regreso xa, como supoño que algún día teremos que falar deso, do orientalismo, non? Desa fuxida de Risco cara fora, cuando el non se encontraba aquí ben, inadaptado. Teremos que falar tamén dos inadaptados, dese Risco continuou sendo ou non inadaptado, igual algún día habrá que falar delo. Sí. Pero se estaba un pouco canso deso, chega á conclusión que Galicia é un mundo, e que non fai falta salir de Galicia para entender o mundo, non? E esas son as palabras, Galicia é un mundo. E que si se entende ben, pois xa está, non? Entón, el regresa desa viaxe mental, bueno, e a veces non tan mental, porque tamén fixo viaxes verdadeiras a Oriente e tal, físicas, Sí, non é que, claro, está ben a puntualización porque as mentais tamén son, <laughs> son verdadeiras, claro, non? Tamén claro, son verdadeiras. Son verdadeiras, claro. O sea, é un esposo repleto de ideas e de creatividade. Nun momento de absoluta creatividade, e xusto nese contexto é cando deciden casar e formar a familia, non? Por Deus. Eso, casaron no 22, non? 22. E foi pai xa en maio do 22. E foi pai no 23. Sí, pouco despois Esto chámase pouco despois non control de natalidade. <laughs> Fai 100 anos. Sí, Estamos claro. no 24, fai 100 anos. A non ser non? que fora intencionado. Imos falar da descendencia ou non? Sí, pero casi mellor despois de dunha pequena pausa, pequena quizáis. pausa para non. E alá arriba naquel alto púxeme a chorar un pouco, choraba por meu irmão, e o pesar era por outro, e alá ribeiriña, e sola, e sola, e alá ribeiriña que se vai embora. Que se vai embora, que se vai marchar, e alá ribeiriña, e sola se va. Está en la ventana María, non seas tan ventanera, que la cuba del buen vino no necesita bandera, y a la riberiña, y sola, y sola, y a la riberiña que se vai embora. Que se vai embora, que se vai marchar, y a la riberiña, y sola se va. Dicen que Cádiz tiene murallas junto a la mar, vivan los cuerpos gitanos que se saben manear. Ay, la, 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 la. Para cantar veño eu, para bailar meu irmão, para tocar o pandero, viva que no tenga mau. Ay, la, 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 la. Y ahora que nos juntamos, contra abaixo e ata arriba. Ahora que nos juntamos, viva nosa compañía. E a tu mandil, Dolores, y a tu mandil, échale un ramo de flores. Ai vai unha, non vai outra. Ai vai unha, non vai outra. Para tocar xa non podo, para cantar estou ronca. E a tu mandil, Dolores, e a tu mandil, échale un ramo de flores. E aí vos vai a despedida, e a todos en general, que mi corazón no quiere con ninguno quedar mal, E a tu mandil, Dolores, y a tu mandil, échale un ramo de flores. E despois desta pequeniña pausa seguimos. Coa descendencia de Risco, creo, non? Xa falamos Sí. da inmediatez, sí, da inmediatez do primeiro fillo que Casámolo e ahora vamos seguir coa historia, non? Sí. Cos fillos sí. ou fillas, porque máis fillas que fillos, fillos solo houbo un, non? Sí. Sí. A primeira nace moi pronto, como dicía Ángeles, pois pouco despois dun ano do casamento, a Carmeliña, pero foi unha experiencia frustrante, non, para Risco, porque morre antes de cumprir 3 anos. E para Risco foi terrible e el así o fixo constar en varias manifestacións. Eu coñezo unha carta a Teixeira de Pascuais que é unha carta desgarradora. Desgarradora, non? Pero fíxate, Antonio, que unha carta do ano cando naceu, 5 días despois de nacer a nena, un anaquiño teño acá, dunha carta que lle escribiu a Losada Diéguez, falando da súa felicidade, e dille desta maneira. Isto tamén indica moito do tipo de vida que tiñan. Dice: fun varias veces preguntar por ti ao Miño. O Miño era un hotel, me parece, sí, non? Sí, hotel sí. Miño. E aínda o auto Carballiño. Losada Diéguez viña desde Carballiño, claro. e iba á estación do auto Carballiño a preguntar. Hoxe un teléfono móvil estaría todo arreglado. Non, xa. E máis ao café Royalty para ver si te vía. Royalty. E nada. Isto é o que dice Risco nunha cartiña que lle manda 5 días despois de nacer Carmiña. Sí. Chamábanlle Carmiña. Carmela. Carmeliña. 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 Claro. Estou dedicado á vagancia. Xa era tempo, porque non te podes figurar como estaba de canso e aínda con saúde pouco sólida. Agora, o acontecemento da miña vida é que fai 5 días tiven unha nena. Xa sei que ti tiveches outra fai pouco, díxomo Castelao. Ala. A min este emocióname. Por suposto. Claro, O sea, que triángulo, este hombre. triángulo Sí. literario comunicando a paternidade e a amizade todas que teño. E un día por outro siquera che escribín, perdoa. Agora douche nova do nacemento da miña. Grazas a Deus está moi boa, ela e a nai. E é cousa que sirve para compensar a un dos disgustos, todos, que nunca faltan. Non é? Estou moi contento, como podes supor. Este é o que el lle comunica a Losada sí. Diéguez. Bueno, esta comunicación de paternidades e el, un home canso, será da súa actividade intelectual, da moita actividade que ten, non? Claro, en ese momento xa está repleto de está cousiñas. traballando, bueno. Está canso e ven a paternidade, lle emociónalle, transmítelle a un amigo, a pesar de que el non felicitou ao amigo por ser tamén recentemente pai, Losada Diéguez. Sí. Mal, mal, moi mal, eh? Estamos non metendo moito na súa vida, pero ten que ser así. Bueno, eu creo que non debemos esquecer tamén o que debía supor para el ser pai nesa, tendo en conta a diferencia de idade con Mari Carmen, non? Claro, el estaba xa preto dos 40 anos, non? 38, Casou con 38. Claro, 39. Esta tería xa con 39, despois o resto dos fillos xa a partir dos 40, non? Entón, eso hai que telo en conta tamén para interpretar a súa situación de felicidade, non? Non sei se lle queres dicir algo aos pais de agora, que son pais non son 40 avós e mucho máis. Avós, xa non son pais, xa. Sí. Xa O sea, son, si son Risco era avós, un avó, imagínate os pais Claro. de agora. Sí, pero agora bueno. xa, uf. Esto, si nos vamos un pouco para atrás, aos 40, moita xente xa eran avós. Xa eran avós, claro, sí. Tamén morrían despois aos 60 ou 65. Todo Eso isto sírvenos moito para pensar, non Claro. Na evolución da vida. Sí, sí. Esto de que ande buscando a Losada 10 por o Hotel Miño ou non sei que, o Royalty, a estación de autobuses, cando hoxe con unha simple chamada, olle, estás, Xa ves. vou, véxote, non te vexo, naceu unha nena, non me naceu a nena, eu que sei. Claro. É curioso, encántame bucear así na vida de Risco e de outros máis. Bueno, o segundo fillo foi Antonio Manuel Vicente, ou isto non o sabía, eu tuve o privilexio de ser amigo del durante pouco tempo nos últimos anos da súa vida, pero non sabía que se chamaba así. O de Antonio ten certo sentido. Claro. Ah, se se mira todo tamén, o Manuel tamén polo avó E o Vicente. E Vicente polo pai, non? Pero todos o coñecemos como Antón Risco, non? O único fillo varón da familia. Bueno, tivo un padriño tamén ilustre, Otero Pedrayo, do que xa temos falado, bo amigo da familia, que non tuvo fillos. Entón este pois sería un fillo daquela maneira, pero bueno. Actuou como padriño. Que podíamos de Antón Risco teremos que falar seguro, incluso dedicarlle algún programa, Sí, non? claro. Pero simplemente como fillo, que do que imos tratar agora, pois foi un fillo que estuvo moi pouco na casa, non? Hai algunhas anécdotas del, parece ser que xa de neno xa prometía, non? Este naceu na casa que tiñan os Risco na rúa de Santo Domingo. Cando casan, se marchan a vivir para alí, estarán alí hasta que morra, alí é donde acabará morrendo Risco, non? Pero parece que xa prometía sendo pequeno, que na biblioteca da casa creou unha especie de como un museo, unha aula así de historia natural, no que pois tiña minerais, tiña tamén bichos, bichuilla de todo tipo disecados e metidos en alcohol ou formol ou algo así, o conto Otero Pedrayo, eh? Sí. Entón que o neno xa prometía que lle pasaría por a cabeza ese desde neno? pequeno. Risco tamén tivo moita afición ás ciencias naturais. Mira que Risco se declarou moitas veces acientífico. No sentido de que non lle interesaba para nada a ciencia eso, experimental, a ciencia empírica, ademais, sí. metodolóxica, que eso non lle interesaba, excepto as ciencias naturais, a bioloxía, este tipo de cousas, e incluso dixo que cuando se retirara quería estar nun sitio que houbera moitos árboles, moitas plantas e tal, e poder pasar horas e horas debaixo dun parral, que sí que estaría ben. Non sei se ao final o pudo cumplir ou non, pero era o seu desexo para cuando se xubilara. Risco, pois, como fillo, estuvo pouco na casa, non? Porque animado por seu pai xa de moi novo, marchou como lector de francés a Toulouse. Alí, por certo, coñece a que despois sería a súa noiva e a súa muller, a Ni. Despois se marcha a Estados Unidos, está en varios sitios de Estados Unidos, está en Oregón, está, pero pouco tempo. Despois xa marcha a Canadá, que é onde vai estar máis tempo, non? Como en Quebec, na rexión francófona, como profesor na Universidade de Laval. Eu o coñecín estando aí, eu coñecín aquí en Nayarit, unha viaxe que fixo, pero viña de Laval, viña de Quebec. Por desgraza, enfermou, tiña un cancro, estuvo aínda un tempo indo a Houston a un tratamento experimental, a ver se funcionaba co cancro, pero non funcionou. Puderon no conter durante un tempo. Ao final acabou morrendo en febreiro do 98. Deixounos un legado grandísimo, pero un de certa dificultade para cumplir. Do resto do legado xa falaremos noutra ocasión Pero un dos seus legados, unha das súas encomendas, foi que botáramos as súas cinzas, porque el quería ser incinerado, e así se fixo en Vigo, porque os últimos anos estuvo alí en Cangas, na casa dun amigo. Deixou a encomenda de que as súas cinzas foran repartidas entre o que para el eran os tres ríos de referencia, non? O Arnoia, por ser o de Allariz, o Miño, por ser o da súa cidade de nacemento, e o Garona, por ser o da súa zona de residencia en Francia. Menos mal que non nos puxo algún de Canadá, porque senón sí que nos iba a complicar ben a vida, non? Cumplimos religiosamente con este precepto, e bueno, do Risco que realmente nos interesa, ou do Risco do Antón que realmente nos interesa, pois teremos que falar máis detidamente en algún outro programa sí. Tanto do ensaísta, do profesor, do teórico, do crítico literario, e tamén, que eu creo que isto está moi pouco valorado, do Risco creador en galego de novela, de narrativa, e incluso de teatro, cousa no que andamos na súa pescuda, sí. Pero que algo teremos que facer, porque igual que o outro Risco pai tamén deixou algunhas cousas de teatro, e non só el Buzón del Rey, que é o casi o único que se cita en todas as biografías, senón que hai bastantes máis cousas do Risco teatreiro, do que algunha vez igual tamén temos que falar. Pois de Antón tamén demos aí cunha peza inédita do que estamos falando e que algo teremos que facer con ela, algo non? hai que facer. A sí peza que sí. é inédita, esa ma fixo chegar directamente o Antón pouco antes de morrer. Está feita a máquina, escrita a máquina. Sí. Nadie a conoce porque é inédita. Por eso, por eso. Pero pode dar xogo. No teatro irá. Vai a coñecer, a ver si se publica antes ao mellor, pero bueno. Non se publica hasta que se autorice pa que se autorice, Claro. Primeiro eu tereina que ceder, como é de sentido común que faga, que acabe facendo a fundación, que se incorpore aos fondos da fundación, e despois xa será a fundación a que, si lle parece ben, Xestione autorice a súa publicación. Pero, mentras tanto, é un agasallo que me fixo a min o Antón Risco e que está na miña casa. O sea que Un agasallo de nivel. Queda aí, faremos con ela o que podamos. Si Ángeles, queda o teu compromiso grabado. Sí, queda Se grabado. compromete sí. elo Queda grabado. Pois Pasa, sí. estánse metendo outras cousiñas Sí, polo medio, no, pero quedan non con hai tempiño. tempo. Imos Non hai tempo. facelo. Lembrarás que eu che fixen Imos esta proposta facelo. hai como 2 anos. Sí. Pero eu perdín a obra. Sí. Perdina. Quedoume traspapelada na casa, dinlle voltas por un montón de sitios, non din co. Eu ia atrás buscando outra, por certo, unha obra que trouxen aquí, o dos contos de Risco, Sí. as, como se era o título, as tres contos para crianzas. Sí. Tres contos para crianzas. Pois buscando esa obra, Topaches a outra. topei esta outra. Por certo, esa non a topei porque a levara a miña neta, entón non a podía atopar. Xa. Bueno, algo faremos, Bueno, algo faremos algo se con fará en teatro de Antón Risco. Perfecto. Claro. Deixamos entón o segundo fillo, o terceiro foi unha filla, neste caso a María Jesús Rosario, coñecida como Chus Risco, non? Esta ten sido catedrática de inglés na Universidade de Granada, donde vive. Inda vive hoxe. Inda vive, sí, co seu marido Fernando, polo que teño entendido, con certos problemas de saúde últimamente, pero aínda vive. Foi presidenta da Fundación Vicente Risco. Está en Granada, non? En Granada, En sí. Granada. Sí. E o seu fillo, Vicente. Cando celebramos o 140 aniversario, o fillo, que sería neto de Vicente Risco, nos mandou unha carta conmovedora, non? Falando das vivencias, de como recordaba o seu avó, tal. Sí, el non podera vir, pero mandou unha carta pois tenra, sí, do bo recordo que el tiña do seu avó. Xa. E despois Pero espera. Con esta filla temos que falar algo de Risco, Ah, de como claro. era el como pai, Sí, si era exixente ou non. Sí, aparte que Risco deu Chus, que é como se chama normalmente a esta, contou, deu varias entrevistas e os biógrafos de Risco tamén lles proporcionou información sobre seu pai. Sí que falaba moito e ben, claro, de seu pai, non? Dicía que pola casa pasaba moita xente, que el a veces tiña que recibir a xente de todo tipo de persoeiros, pero a min chamou moito a atención de que por unha parte destacaba que o seu pai era unha persona moi agarimosa, moi tenra, moi pero por outra parte que era moi ríxido en canto á educación que lle quería transmitir aos seus fillos, non? Que era moi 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 ríxido, que tiña unha moral pois moi eso, moi moi clariña e non lle gustaba nada que os fillos falaran mal de ninguén. Sí. De ninguén, non? Tampouco que tiveran contestacións categóricas de sí ou non, eso a Risco non lle gustaba nada. As cousas son a según, algo que quedou grabado, non, sobre un dos perfiles de Risco, non? Que non había cousas categóricas, a según. Sí. E a outra frase, morro ao conto. Morro ao conto, Cando sí. alguén empezaba a falar mal diante de Risco, os seus nenos, sí. a súa familia, el cortaba dicindo morro ao conto. O sea, non se fale máis. Cando vía así que derivaba non? cara a cuestións que non sí. lle parecía que morro ao conto. Morro ao conto. Que morro ao conto, que isto non dá pa sí. máis. Non? Mirad o que dice a filla Chus María Jesús Rosario, a que está en Granada. respecto a todo isto. Dice: eu tiña moita liberdade para facer o que quería. Agora ben, tiña que dicir onde ía e o que ía facer. Eso é nas festas de San Benito de Allariz, eu tampouco sei por qué, pero non nos deixaban saír o luns por a noite. A mí isto chámame moita atención. E o luns era un día floxo, non? Sei si, claro, non sei se recordades cando as festas tiñan un formato de 4 días. 4 días, sí. Era sábado e domingo, e o luns eran os días grandes, o luns era un día de transición e o martes volvía a ser o día grande, sobre todo porque á noite había o combate naval. O combate. Sí. Claro. Ela dice que si saía ese día era co pai. Si saía ese día, que habitualmente non a deixaban saír, e dice, non sei se era mellor quedar na casa ou sair con el, porque decía, porque me obligaba, iba con el, e di tamén que as festas eran na praza do Concello Sí. non na Barreira. É curioso. E ía con el á praza do Concello, mirade o que queda da praza do Concello da casa de Vicente Risco, nada. Pois acompañaba a filla, ou a esta filla por lo menos é o que dice, el quedaba alí espaterrado alí en calquer barandilla de calquer casa daquelas, eu estou imaginando a casa esa da Artemia que tiña un portal con unha barandilla, A do escaparate tamén alí ao lado. Escaparate, quedaba alí e a nena pois alí recibindo, dicela, porque me obrigaba a bailar con todo o que me convidase, novo, vello, guapo ou feo. Eso di a nena. E el alí quedaba encostado na pasarela dunha casa da praza de arriba, que era onde se celebraba o baile, a disfrutar das festas. El disfrutando vendo a nena e a nena <laughs> tendo que aceptar o que lle se lle presentase. A nena tiña que aceptar, e iso que ia en contra da filosofía do pai de ser categórico tenía que dicir, bailas, nena, dicían. A según. Bailo, A según. Sí, a según, pero dicía que daba gusto a todos os convidantes. Pero, curioso, non? Isto indica moito, non, desa vixilancia que, inda que estaban en liberdade, según día esta muller, esta filla, pero el estaba controlando. Moi tolerante, sí, pero el controlaba a situación. Tamén el conta Chus que desde nena o pai lle inculcou moito da música, que a levaba aos concertos, e ademais temos outra proba delo que na casa había un piano, non? Ah. Claro. Piano que ahora seguimos utilizando para estes ciclos para da fundación, non? Eu xúrovos que cada vez que paso pola praza esa, eu miro cara as casas aquelas, miro a casa de Artemia, a casa do comercio aquel, todas aquelas que están alí. A ver onde se podía colgar o Risco risco estaría Risco acá, e donde estaría a nena bailando. E non ocuparía moito o Risco. No, que entón. é pequerrechiño. Teríase que subir a algún lado. Sí, algún lado. Para ver a nena seguro, sí, para ver si bailaba co guapo, feo, vello, novo, bueno, tería pues que lle verlo. daba gusto a todos no baile, Eu xúrovos que me encanta, paso por alí e a primeira visual que lle bota á plaza é aquela beira toda das escaleiras que baixan cara a Santiago, e me imagino a Risco alí metediño en algún lado. Pois sí. As escaleiras il non as viu. No, porque era, no, sí, porque daquela había unha rampa. Unha rampa, sí. Esa se cambiou cando se fixeron as obras da Praza de Abaixo, que por certo se descubriu aí unha necrópole, cunha unha lauda preciosa que algúns consideran o primeiro texto escrito en galego. O primeiro texto escrito en galego. Hai unha publicación de Paco Fariñas, o exdirector do Museo Arqueolóxico de Ourense, que foi o que dirixiu a excavación esa, no? Ela titula, non sei se como Crónica de excavación de urxencia da praza de abaixo, da praza de Santiago, creo que chama, de Allariz, e hai unha descripción preciosa e minuciosa de como é a lauda esta, a tampa da sepultura, con todo tipo de detalle. E hai quen a considera o primeiro texto escrito en galego. Epigráfico, É un texto moi bonito, eu non o podo citar ahora de memoria, ben que me gustaría, pero é o lamento dun pai pola morte da súa filla. Me poño o deber tamén de un día traervos o texto sí, transcrito que está no arqueolóxico. Sí, está no Museo Arqueolóxico. Pois sería interesante, sí, no? Ler ese textiño. Non, sí, sobre dado todo que estamos tamén falando de Risco, que ten unha nena morta prematuramente. Sí, Claro. Pois este aos texto, 3 aniños. Sí, bueno, tomarei nota. Tomamos nota. Está. Sí. Seguimos bueno, a outra filla, quédalle. Sí, nos queda solo María Cruz Antonia, coñecida como Cruz. Cruz. Esta morreu moi nova, estuvo ligada ao mundo do cine. Era unha técnica de luz e de son. Neste momento se están facendo algúns estudios sobre ela para tratar de recuperala, porque non é que deixara unha gran obra, entre outras cousas porque morreu moi moi nova, pero bueno, que paga a pena meterse un pouco no, É que no tamén que pudo sería quedar, sería non? un pouco fora do normal, é dicir, unha muller Sí, nestes anos, sobre todo nesa ser época, técnica sí, de cine. Non debía haber moitas, non? Non, non debía haber moitas, por eso, ou ningunha. Estes días, claro, estes días se está vendo en Santiago unha especie de congreso na Facultade de Xornalismo, e sei que unha das ponencias, porque me invitaron, vai sobre a Cruz Risco. Claro. Para tratar de recuperala, de algúns títulos de pelis nos que se sabe que ela colaborou, e bueno, eu falei con Manolo González, Manolo da Rúa, que seguramente o coñecedes, que estuvo aquí de director do instituto moito tempo, non? Sí. E el a coñece tamén, el ten referencias dela, e tamén me dixo que pagaba a pena facer unha pequena investigación para recuperar a súa figura e a súa obra. É unha semblanza a estudiar e ao mellor a admirar, porque técnica de cine. Claro, e nós desde a fundación, eu xa o plantexei na fundación, vamos a apoiar tamén, claro, o que se poda facer, non, sobre isto. Sí. E Risco chegando ao final. Sí. Oh, sí. Chegando ao final, Risco, non? Sí, el, como di a veces o Luis Risco, a partir de que se xubilou, exercía a enseñanza, pero non na escola de magisterio, sino nos parladoiros nos que participaba, e el anduvo en moitos parladoiros por diversas partes de Ourense, algunha vez igual falamos tamén disto, con algo máis de detalle, dos varios sitios, especialmente do Voltaire, non? Pero, bueno, pero hubo outros moito, o Roma, bueno, hubo bueno, entón, ao parecer, aí, el lle gustaba moito andar acompañado de xente máis nova que el, non? De feito, os artistiñas que el bautizou con o nome de artistiñas, pois lle levaba, uf, podía ser o seu pai, non? Sobre todo dos máis novos. Hoxe só queda o Acisclo, pero Casares, que aí por exemplo, aínda, claro, Carlos. Moito máis, o de Dios, o, Sí. Bueno, todos estes. E lle gustaba moito estar en compañía destes, non? Todos os días facía o seu itinerario de ir tomar os viños a un lado, ir a outro, pero despois fala moito dos lugares aos que iban pola noite. Aí que va. normalmente eran destes cafés teatro, cafés cantantes que lle chamaban, no que sempre había algunha atracción ou algunha cousa. E fala de algún en concreto do que di que de noite era unha gozada ir alí, porque claro, cando xa o frío se metía nos osos, alí aquelo sempre estaba quente, sempre. Caldeadiño. E era os últimos sitios aos que iban antes de marchar pa casa. Esto sí Os after hours. Esto sí que o relata Risco con vese que se atopaba moi moi cómodo. Pero bueno, foi envellecendo, claro, e chega un momento en que morre. Claro. Morre de cancro. Intentaron Como fillo. Sí, como Como fillo Antón, sí, aquel, sí, claro. sí. Operárono pouco tempo antes de morrer, pero a operación non conseguiu resultados. E morre de cancro. Entérrano en Allariz o 15 de abril de 1963. Recalco de abril porque se alguén se lle ocurre ir ao cemiterio de arriba, mirar alí, dice que te equivocaches, que morreu en marzo. Porque é o que pon alí, non? Xa. A tumba de Risco está no cemiterio de arriba, subindo da primeira plataforma á segunda, que hai unhas escaleiras, empezando a subir esas escaleiras, á dereita, á dereita está, que por certo, é un panteón, é unha tumba do Seara, da muller, non? Sí, Era da muller. Por eso alí están moitos nomes de xente que pode parecer a primeira vista que non tiñan que ver con Risco. Claro, é que eran da outra familia, Da outra familia, claro, xa. despois a familia de Risco tamén están enterrados alí, pero vaya, hai nomes que de entrada non soan, claro, eran da familia da muller, Da non? muller. Alí. Claro, que pasou? Que non se sabe moi ben por que motivo o encargado, como lle chamabas antes, Ánxeles? O lamieiro, o que fixo a Sí, o, no, o. Das esquelas os... No, dixeches das placas, plaquista chamácheslle. O plaquista, o que fixo a placa. E ti marmoreiro. Sí, marmoreiro é o normal, non? O que fixo a plaquista, plaquista. Bueno, é inventado. No, Pero vai moi ben, non? Vamos ter que levar un rexistro de palabras que imos inventando. A lingua é algo vivo. A tope aquí. Podemos inventar, a lingua é algo vivo. Claro. Non a podemos. Bueno, pois o plaquista que puxo xa fora por error del ou porque alguén lle deu mala información, pois en vez de por abril, puxo marzo, non? Puxo 3. Sí. Claro, non cadra, o 15 do 3 é o que se pode ler alí, do 63, cando en realidade morreu en o 15 de abril, o 15 do 4. Sí, porque Otero Pedrayo, que a min isto gústame moito, porque estou vendo a Risco enfermo, dice, baixa a terra santa dun adral galego seu corpiño amurchado. Amurchado. Xa el era pequeniño e logo coa enfermidade máis murcho, máis murcho aínda. E gústame moito o seu corpiño amurchado nista raiolante primavera. Claro. Dice, e logo xa perto dun dos días e festas máis fermosas de Ourense. Claro, Enténdese chegando que son xa ao San Xoán. O San Xoán. Claro. O Corpus, Corpus. as festas de Corpus, Festas que son as de Ourense. En abril, claro. De Corpus, claro, na... Si morre en abril, o sea, as de Corpus sí, son, sentido, sí, son despois, sí, son moi Ya non cerquiña. discutimos que Sí, morreu sí. en abril Morreu en abril, por certo, sí. eran as festas tamén hasta 1900 patronais de Allariz. Eran esas. Sí, cambiáronse polas de San, San Benito, sí. Cambiáronse porque coincidían no tempo coas de Ourense. Entón se pensou que eso iba en detrimento das de Allariz, claro. E se cambiaron para, sí. para xuño, para xullo. Xullo. Que entón eran as de Corpus. Pero eran ata 1900 varían un pouquiño porque sí, varían en según función vaya de cando Semana cae Santa. Semana Claro. Santa. Pero bueno, ata 1900 eran as festas patronais, as do sí. Corpus. Por eso o do boi. O do boi, claro. O boi de Corpus, non? Coincidía cas festas patronais. Cántalle a coral da Ruada, non? Sí. Porque o enterro foi a misa, foi en Santo Domingo. Sí. E Sabemos... cántalle a coral da Ruada. Sí. Xa ves. Sí, sí, porque Risco estaba na directiva, E bueno, acuden todos os amigos, sabemos hasta quen levou o féretro, non? E sabemos o recorrido que fixeron despois tamén, viñeron pola estrada por Seixalbo, por Taboadela, nun coche fúnebre que creo que era un Dodge Dart, distes, un coche grande hai moitas fotografías, na fundación temos un montón de fotos de, de fotografías, como entran aquí polo Piñeiro, sí. Se ve toda esa zona aínda chea de viñas, estaba chea de viñas, sí. Hai fotografías tamén na curva do Villalón, entrando o coche, e despois baixano hasta o cementerio, supoño que baixarían coido que pararon tamén na praza do Concello. Por eso aí rezaron un entón, responso. Irían por Vilanova, dis, non? No, sí. no, creo deberon deberon baixar parar na pola ponte. cárcere, pola rúa do cárcere. Ah, vale. Non o sei, non ou sei. Ou por a do hospital. Bueno, no, pero, non sei exactamente. O sea, pero que na... por, subiron, claro. ao cemiterio irían por Vilanova, ok. Sí, claro, sí, no, pero antes pararon na Praza do pero, Concello. Na praza, claro, como claro. foron á Praza do Concello non o sei, pero pararon na Praza do Concello sí. para rezar alí hospital, un responso. máis, Posiblemente foron ou polo hospital ou polo do cárcere. Ou polo do cárcere, por onde a Casa de Cultura, sí, sí. por esa rúa. E o máis probable é que o último traxecto, igual que fixeron o primeiro traxecto desde a casa á igrexa de Santo Domingo, a Ombreiro, a non? Que levaran a Ombreiros, igual sí. hasta Vilanova. A mí paréceme que é o máis probable, tendo en conta que todas esas personalidades que aparecen en Ourense, das que hai moitas fotografías na fundación, hai un arquivo grande de fotografías, están despois tamén no entierro en Allariz, xa no soterramento sí. en Allariz, non? A min gustaría, volvendo á morte de Risco, gustaríame decir que na prensa da época se suliñaba que había moita xente, tanto en Ourense como aquí en Allariz, e que era impresionante o silencio e a homenaxe sentida que a xente tiña no percorrido que fixo, bueno, sobre todo, enténdese cuando iba a hombros, non? Cuando iba en coche, pois non, obviamente, pero nese percorrido, tanto en Ourense como aquí en Allariz, que era impresionante o silencio, eso subliña todo o mundo. Eso é moi significativo, é o silencio de respeto que non todo o mundo merece. Ese silencio sí. solo se lle dedica. A quen o merece. Exactamente. Quen o merece. Que parece que cualquier cousa que se diga sobra. E para suliñalo na prensa era que era impresionante, senón a prensa non suliña esas cousas, enténdese, O non? silencio, tanto silencio como exceso de volumen. E dice silencios que hai que escoitar. Sí, no, son silencios para escoitar. Sí. E a min gústame tamén moito o que escribiu Pérez Rumbao sobre el, claro, unha vez morto, non? Bueno, fai alusión a que é un escritor que se educou, que aprendeu donde aprendeu Afonso X, o padre Feijó, o sea, aquí en Allariz, e fala tamén, que me gusta moito esta imaxen, dice, quedará como, escribe en castelán, quedará como en un vértice entre sus otros pueblos amados, que sería Orense e Castro, e Castro Caldelas, claro, o triángulo. O triángulo. Claro. Encántame esa imaxe, sí, vense enterrar a un dos vértices do triángulo, que sería Allariz. E me gusta tamén moito, moito, por eso tú sabes moito disto, creo, Antonio, que Pérez Rumbao fala dos paxaros e do Arnoia, e penso que Risco era un prendado das dúas cousas, sobre todo do Arnoia. E fai referencia, nalgún momento do seu escrito, fai referencia, dice, esto non o entendo ben, pero bueno, entendo. Dice que los regidores de la villa que don Vicente hubiera querido volver a ver como fue, no talen nunca los amieiros de la Arnoya, para que un día puedan venir a anidar en ellos el pájaro de Armenteira, a hacerle más corta con su canto la espera en la resurrección de la carne. A min isto encántame. Encaixa perfectamente, claro. Sí, non? Claro, o Risco era un enamorado do Arnoia. De feito, tiña unha barca que non era del, era do Satiro. Satiro Lamas era un abogado originario de Xunqueira de Ambía, por certo, que dirixiu e editou unha revista, La Voz de Allariz, que hai uns anos publicamos en edición facsimilar, con unha serie de estudios ao respecto, e que era moi amigo de Risco. Pois o Satiro tiña unha barca, hai fotografías dela, é que che ia dicir, sí, que é así como era medio deportiva, non era destas así de fondo plano, sino que era unha barca así. E como era amigo do Risco, ya prestaba, ya hai fotografías con Risco a bordo desta barca. E incluso en un determinado momento, supoño que sería nunha arroutada desas de nacionalistas de Risco, pois montan un recorrido hasta Baños de Molgas, remontando o río para levarlle unha mensaxe de fraternidade, darlle un gran abrazo aos amigos de Baños de Molgas. Os rapaces de aquí do Club de Piragüismo de Allariz hai uns anos fixeron unha réplica desta expedición. Eu non me quero imaginar como pudo ser cunha barca daquelas pesadas, salvando porque eran de a madeira forza e tal, viva, pa salvar, a forza salvar viva, as presas, viva. non? Claro, por eso che digo. Porque aquí os rapaces de aquí, que foron os maiorciños, con estas piraguas sí, que máis ou menos que son, pesan pouco, pesan non? pouquiño. Xa. Pois aínda lle costaba remontar as presas, non me quero imaginar a Risco e a outros así como il salvando as presas estas pa chegar a Baños de Molgas, que aínda hai un recorrido, non? Pois sí. Sí. E hai outra cuestión, xa que ti falaches do moito que lle gustaba, o moito que apreciaba Risco Arnoia, alá polos anos 60 houbo un proxecto, eu teño tamén os textos orixinais, de facer un desvío do Arnoia para regar a Limia, no cauce alto do Arnoia. Claro, montouse un lío tremendo, non? Sí. E Risco publicou un escrito moi duro, moi duro, moi duro, Respetad el Arnoia. Claro. Se titula, teño o texto completo, un día tamén o traerei, un durísimo, non? Sí. Sobre todo cando analiza cales son as motivacións por que se pensa en facer este tipo de cousas. Xa. Cando o río, el di que para Allariz é moito máis que eso, non? É todo un símbolo que sería da xente de Allariz sin o río, este tipo de tal, e ao final acaba con ese respetad el Arnoia. Unha cousa... Máis que nada porque ten que vir o paxaro da Armenteira a cantar aquí para que lle pasa Risco como lle pasou... Que pasen 300 anos como cantou Afonso X. Temos que contar esta lenda, non, neste programa, porque igual se fai longo. Contala, cantala, no. Sí. Máis adiante, noutro vale, programa. Perfecto. Contamos esta lenda de o paxaro da Armenteira, e por que relacionamos o paxaro da Armenteira con Risco, claro. Sí. Por que Alfredo Pero Rumbao relaciona así, desta maneira, é a eternidade, é o símbolo da eternidade, non? O canto dun paxariño e o paso dos 300 anos. Pero hai que contalo con calma para que entenda a xente de Allariz. Pois sí. Pero temos que xa darlle, bueno, xa, sí, xa o sepultamos, pobre home. Xa sepultamos. Despois da súa morte recibiu varios recoñecementos póstumos. Póstumos, claro. No ano 62 o Premio Galicia do Centro Galego de Madrid. Este tiña ademais unha aportación económica importante, non lembro exactamente canto, pero era tamén un homenaxe de recoñecemento do Concello de Ourense, bueno, Risco mesmo ano que morreu. Claro, Risco fora cronista tamén da cidade. As letras galegas, sí, do 81, no ano 81. Sí. A Fundación Risco créase no 95 para recuperar tamén a figura de Risco, no que, por certo, foi esencial a participación do Antón, que foi o que apareceu un bo día aquí en Allariz facendo a oferta, non? Claro. Temos aí en Castro Caldelas un montón de cousas metidas en caixas de cartón, alí hai moita humedad, aquelo estropéase todo, a ver que vos parece si facemos algo aquí, e nos puxemos ao chollo, non? Moi ben. E montamos a fundación que se inaugurou nese ano, no ano 95. Por lo tanto, o ano que vén vai estar de aniversario. Pois sí, pois sí. Ese mismo ano celébrase en Ourense, a maior parte das sesións foron no Otero Pedrayo, un congreso sobre Vicente Risco. Están editadas as sesións todas de debate do congreso. E pois hai outras condecoracións, ten a Cruz de Alfonso X Sabio, que se pode ver na fundación, o Centro Galego de Barcelona tamén lle fixo homenaxe, bueno, hai varias cousas máis, non? Pero con Risco xa baixo terra, non? Pobre. Pois, como capítulo, digamos, colofón da vida, eu creo que está ben. Bueno. Non? Digo, porque agora fómolo seguindo desde mozo, que era o que nos quedaba, non? Agora hasta aí xa tiñamos, pero agora a idea é traballar un pouquiño máis. Sí, nos próximos programas sí. iremos analizando os diversos riscos, non? Vale. Porque hai moitos riscos. Eu é algo no que sempre fago fincapé, sobre todo cando ven xente a visitar a fundación, que queren saber de risco, primeiro que lles digo, pero de que risco? Eso, o risco poliédrico, claro. De cual deles? Do político, do escritor, do narrador, do pedagogo, de cual deles? Do ensaísta, do teatreiro, que tamén ten obra teatral, e poética, aínda menos coñecida ca teatral, pero el facía poemas futuristas. Pero temos non? que sacar, hai que sacar algo. Por eso digo, entón, podemos ir collendo os diversos riscos e ilos debullando e ilos ilustrando hasta donde podamos. A min interésame moito o risco vanguardista. Vanguardista, pois. Ui, o juju, xa sabremos por qué, non? Juju, sí. Fraccionalo máis, non? Pois igual. Os Por eso programas máis. Ben, isto é todo moito do que falamos de Risco. Xa lle demos bueno, de Santa Sepultura. A biografía queda aí, eu creo que se pode achegar non? Nos programas que fomos presentando, publicando, do que fomos dando cumprida, pois, cumpridas datos e información. E agora, como dixo Toño, pois tócanos ir a este Risco multi. Estoume acordando, permitídeme a brincadeira, xa que citamos a Otero Pedrayo varias veces en relación con Risco. Otero tamén comentou que marchou po alén e non lle debeu costar moito porque el tiña boas relacións atendendo ao catolicismo e sí, é certo. De Risco confeso, sí, claro. Das poucas cousas que Risco nunca renegou, non? Pois dicía Otero así con certa bueno coña, non? Pois eu insisto, ata aquí está descanso. No, no, en absoluto. Seguimos falando de Risco de aquí ata o máis alá, non? O que facemos é despedirnos ata a próxima, que vai ser o seguinte capítulo, non, Toño? Xa diremos cal é. Un placer. Temos varias opcións, mal será que non nos poñamos de acordo. Nah, seguro que sí. Para poder continuar. Ánxeles tamén, ata o adeus, seguinte. Adeus, adeus. E moitas grazas por estardes aí dende Radio Allariz. Ata logo.